O presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, informou hoxe dos acordos adoptados na Xunta de Goberno celebrada esta mañá, na que se deu conta da presentación ante o Goberno de España das memorias xustificativas polos danos causados polos últimos temporais na rede viaria provincial, cifrados en algo máis de 2 millóns de euros. Os informes técnicos que acompañan estas memorias describen problemas importantes en distintos puntos da rede viaria provincial. Fago un inciso. Houve unha actuación permanente durante os temporais e posteriormente para deixar libres, expeditas as vías, para terminar con aquelas situacións máis complicadas, pero evidentemente logo de que pasa o temporal atopámonos con diferentes realidades que temos que atender. Entre elas, os servicios técnicos describen o colapso de drenaxes por arrastres e sedimentos, o deterioro de firmes con fochancas e perda de adherencia, deslizamentos de terra e danos estruturais en muros de contención. Xunto a esta reclamación ao Goberno Central, a Xunta de Goberno aprobou tamén 16 expedientes de cooperación municipal que suman 508.000 euros destinados a actuacións en 13 concellos da provincia.